hai certos textos antigos sobre a familia que hoxe en día poden soar chocantes, pero ese a súa mensaxe real se perdese co paso do tempo, na traducción? Hoxe imos ver como unas poucas palabras e, sobre todo, o seu contexto poden cambialo absolutamente todo. Para empezar, imos directos a unha frase que, hai que admitilo, costa escoitar. Vós, as mulleres, sede sumisas ao voso home. Lida así no século XXI, esta frase da carta aos colosenses é, como mínimo, difícil de digerir. Parece que establece unha xerarquía ríxida, totalmente desequilibrada, non sé. E isto lévanos de cabeza á primeira pregunta. Estanos a presentar estes textos antigos un modelo de vida familiar ríxido ou desfasado? É esa a única lectura que se pode facer? Se xuntamos as directivas de textos como os de Ben Sira ou a propia carta aos colosenses, o que obtemos é este conxunto de instruccións. A primeira vista, non se pode negar, parece un manual de regras moi estricto. Un código de conducta que define roles fijos e inamovibles para cada membro da familia. Pero claro, para entender de verdade estas palabras, non se poden ler como se fosen escritas onte. A primeira chave para desvelar o seu significado é o contexto histórico. Compre viaxar un pouco no tempo. Esta liña do tempo móstranos algo que é crucial. Ben Sira non escribe no Valeiro. Faino arredor do 180 a.C., nun momento no que a cultura grega ameazaba con diluir as tradicións xudías en Xerusalén. Había unha preocupación real, moi palpable, de que todo se perdese por asimilación. Entón, o punto fundamental é este. A chamada a honrar ao pai e á nai non era só un mandato moral abstracto. Non. Era unha estrategia de supervivencia cultural. A familia era considerada a última barreira, o refuxio para preservar e transmitir a identidade e a fe á seguinte xeración. De acordo, xa temos o contexto. A segunda chave é entender que o significado das palabras cambia co tempo. Para ler ben estes textos, hai que desvelar o que estas palabras significaban para a xente que as escoitou por primeira vez. Por exemplo, temor de Deus. Hoxe en día asociase con medo, co terror, pero no seu sentido bíblico orixinal non ten nada que ver con iso. É máis ben ese abraio, esa emoción que fai tremer ante algo que é inmensamente grande e ao mesmo tempo infinitamente tenro. E que pasa con feliz ou benaventurado? Pois tampouco describe un simple estado de ánimo. A tradución máis fiel ao sentido orixinal sería algo como en marcha. É unha afirmación de que se vai na dirección correcta, un ánimo para seguir adiante nesa viaxe vital. Soportarse mutuamente tampouco quere decir aguantar os defectos dos demais con resignación. A imaxe que hai detrás é moito máis activa, máis positiva. É a de sosterse, de apoiarse uns a outros como fan as pedras nunha construcción, para que todo o edificio se manteña en pé. E, finalmente, ollo con obedecer. A súa raíz latina, o baudire, significa literalmente escoitar por debaixo. Non se trata de submisión cega, senón dun acto de escoita profunda e confiada, de poñer a orella con atención a unha palabra que se considera digna de confianza. Ben, agora que temos estas chaves, o contexto e o significado real das palabras, imos aplicalas á familia máis famosa da Biblia. E o que imos descubrir é que a súa historia está moito máis perto da nosa do que se podería imaginar, moi lonxe de ser un ideal perfecto e sen problemas. Hai que esquecer a imaxe de conto de fadas. O que o Evanxelo de Mateo narra non é iso para nada. É a historia dunha familia en crise permanente, enfrentándose a problemas moi reais que poñen a súa vida en perigo, como lles pasou a tantas familias ao longo da historia. A ver, sigamos a súa viaxe paso a paso. Todo comeza con unha ameaza de morte directa do poder político. Un aviso non soño obrígaos a fuxir de noite, converténdose en refugiados políticos en Exipto. Viven allí como exiliados, e mesmo cando por fin poden volver, o medo obrígaos a esconderse nunha vila remota e insignificante chamada Nazaret. Esta historia de fuxida e retorno de Exipto non é casual. Ilustra brillantemente unha conexión que o autor, Mateo, quere que vexamos. A historia de Xesús está construída para reflectir a de Moisés. Ambos escapan dun tirano asasino de nenos. Ambos son chamados de Exipto. Mateo está a presentar a Xesús como o novo Moisés. Entón, a clave de todo isto é que a santidade desta familia non ven dunha vida perfecta e sen problemas. A súa santidade reside precisamente na súa capacidade para navegar por estes enormes desafíos humanos, o medo, o exilio, a incerteza, mantendo a fe.
E agora imos xuntar todas as pezas do crevacabezas. Porque ao final, a mensaxe de todos estes textos converxe nunha idea moi poderosa, a presenza do divino no máis cotidián das nosas vidas. Se botamos a vista atrás aquela primeira cita sobre a submisión que parecía tan problemática, pois ben, na mesma carta aos Colosenses, o apóstolo Paulo ofrécenos esta outra lista, e é aquí onde parece estar o verdadeiro corazón da súa mensaxe, o contexto que o cambia todo. Velaquí o que se presenta como o auténtico código familiar, non un conxunto de regras sobre quen manda, senón unha invitación a vestirse destas virtudes, a tenrura, a compaixón, a bondade. Este é o verdadeiro obxectivo. Entón, que se pode sacar en claro de todo isto? Pois que o divino non se atopa en lugares extraordinarios, sino no cotidián, mesmo nunha aldea esquecida como Nazaret. Que a santidade non é ausencia de conflictos, senón a forma en que se navegan con amor. E que, en última instancia, a armonía familiar forma parte dun proxecto máis grande para a felicidade. Ao final, a mensaxe é profundamente esperanzadora. Suxire que a historia de cada familia, coa súa mestura única de alegrías, loitas e desordes, non é un obstáculo para o sagrado. Ao contrario, é o lugar mesmo onde se pode atopar o divino. O que nos deixa con unha pregunta final para reflexionar. Si non se trata de perfección nin de seguir regras ao pé da letra, entón, que é o que realmente fai que unha familia sexa santa?